Bo día, estamos na capital galega, en Santiago de Compostela, no seu corazón, a Praza do Obradoiro, onde remata o camiño e onde uns escaladores de Greenpeace acaban de descolgar unha gran pancarta dende a balconada do Museo da Catedral que pon Altri non. Altri simboliza esa macrocelulosa que queren construir no corazón de Galicia, en Palas de Rei, un proxecto absolutamente inxusto, tanto dende o punto de vista ambiental, como dende o punto de vista social, como dende o punto de vista económico. Unha macrocelulosa que Galicia nin necesita, nin quere, como temos demostrado sobradamente. É un proxecto moi inxusto ambientalmente porque atenta contra a nosa exigua rede natura, temos a menor rede natura do Estado, o que necesitamos é ampliala, non atacala, porque atenta tamén contra un recurso como a auga do río Ulla, de onde esta empresa quere extraer ata 60 millóns de litros de auga cada día e verter 30 millóns de litros de auga contaminada cada día. Esa auga podería chegar contaminada incluso á ría da Arousa e poñer en peligro os nosos bancos marisqueiros, a nosa pesca artesanal na ría máis importante e máis productiva do país, e que ademais é unha fábrica que vai a provocar unha meirande eucaliptización do país. O eucalipto é un grave problema en todo o noroeste peninsular, non necesitamos máis. Esta fábrica faría que se incrementaran moito as poboacións que xa de por sí crearon un gravísimo problema ambiental e contra a biodiversidade en Galicia. Ademais é un proxecto socialmente moi lesivo, vai a emitir inxentes cantidades de gases tóxicos, de óxidos nitrosos, de óxidos sulfurosos, de partículas que van a poñer en perigo a saúde da poboación e tamén van a provocar chuvia ácida que atentará contra a agrogandería en toda a Ulloa. A Ulloa é do que vive, da agrogandería, e dunha agrogandería ademais con moitos proxectos de vanguarda, innovadores, moi importantes e que hai que protexer, que non hai que atentar con unha macroindustria que aí non se necesita. E ademais tamén é un proxecto inxusto económicamente porque está pedindo ata 250 millóns dos cartos públicos de todos nós, de todas e de todos nós, para construir esta barbaridade. Esta pancarta que vemos hoxe aquí non só é unha pancarta de Greenpeace, tamén é unha pancarta de ecoloxistas en acción, da plataforma Ulloa Viva, da plataforma en defensa da ría da Arousa, de ADEGA, do Sindicato Labrego Galego, da CIGA, de moitísimas organizacións que estamos detrás intentando empurrar e demostrando que a sociedade civil galega reaxe contra este proxecto e que todos á vez berramos e que nos vamos a negar a que isto se instale nin na Ulloa nin en ningures, nin é necesaria nin a queremos. Altri non.